Hoxe levouse a cabo o Consello da Xunta, no que o Goberno galego aprobou varias medidas destacadas en materia de vivenda, cultura e sanidade, centradas en reforzar os servizos públicos e o patrimonio de Galicia. Un dos acordos máis salientables é a inversión de 2 millóns de euros para adquirir locais comerciais en uso na cidade de Ourense, que serán transformados en vivendas de promoción pública con carácter permanente. A Xunta buscará así ampliar o parque público residencial ata acadar as 8.000 vivendas protegidas. Os propietarios interesados poderán presentar as súas ofertas dende a publicación da iniciativa no Diario Oficial de Galicia a comezos de xaneiro e ata o 1 de maio de 2026. Un acordo para avanzar no compromiso de ampliar o parque público residencial e chegar ás 8.000 vivendas protegidas. Hai unha semana anunciábamos 4 millóns de euros para rehabilitar baixos da Xunta na Coruña, Ferrol, Sada e Ribadeo, para transformalos en 20 vivendas públicas e poñerlos en alugueiro accesible. E hoxe o Consello acordou destinar 2 millóns de euros a adquirir locais comerciais na cidade de Ourense, para adaptalos e convertelos tamén en vivendas protegidas. No ámbito cultural, o Consello aprobou a declaración da música e do baile tradicionais galegos como ben de interese cultural, na categoría de patrimonio inmaterial. Este recoñecemento supón o máximo nivel de protección para unha das expresións máis representativas da identidade galega. A medida inclúe accións de salvagarda, como a creación dun arquivo audiovisual público en rede e a incorporación de materiais didácticos no ensino, para garantir a transmisión deste legado ás futuras xeracións. O Consello aprobou hoxe declarar ben de interés cultural a música e o baile tradicional galego polo seu inmenso valor como patrimonio inmaterial. Falamos de dúas expresións culturais que permiten conectar co pasado, co presente e tamén co futuro de Galicia. Unha herdanza popular que se transmite de xeracións en xeracións. Nesta línea, compre salientar que o gran labor que realizan as asociacións folclóricas na recollida, na transmisión e na difusión desta parte da historia. Por último, a Xunta deu luz verde a 2 novas ofertas de emprego público na sanidade, cun total de 123 plazas, das cales 100 serán para postos de difícil cobertura en hospitais e centros de saúde. Ademais, aprobouse outra convocatoria con 23 plazas de saúde pública e anunciouse a futura oferta de 54 plazas máis correspondentes a anos anteriores. O obxectivo é reforzar o sistema sanitario galego e garantir a calidade asistencial e a estabilidade do persoal. Por unha banda, o Consello aprobou hoxe os decretos que regulan 2 novas ofertas públicas de emprego para o ano 2025, nas que se convocarán un total de 123 plazas. 100 serán para postos de difícil cobertura, 23 para prazas vencelladas ao eido da saúde pública e da administración sanitaria. En ambos casos, esgotamos a tasa máxima de reposición que establece o Estado. Por darlles algún dato máis, deses 100 prazas de postos de difícil cobertura, 41 serán para especialistas en hospitais comarcais, 32 para pediatras de atención primaria e 27 para médicos de urxencias. Con estes acordos, o representante galego pecha a xornada, apostando pola vivenda pública, a protección da cultura propia e o reforzo da sanidade en Galicia.